Como Galicia, como xa decíamos, cunha forte presencia comunitaria, unha capacidade comunitaria de facer, xa non só nos montes veciñais, sino as propias festas. Hai máis de 3.000 festas feitas por colectivos, daquelo que mostra a capacidade que temos de facer en comunidade. Cando pensamos da potencia da comunidade e agora que estábamos demandando aquí, de participar, e quen máis que os propios habitantes deses lugares os que poden decir que pode ocurrir ou que se pode facer nestes territorios. Entón, a vez que pensamos na potencia que ten a participación e as comunidades na decisión do que ali ocurre, podemos tamén pensar que podemos expandir esas formas de facer coa comunidade, como pode ser tamén pensar desde o corpo, porque moitas veces a nos se nos dixo que a única maneira de pensar é desde un punto de vista racional, e iso fixo a esquerda e a dereita tamén, o sea, todos, digamos, desde un punto de vista dunha cuestión moito máis racional, e pensar que tamén o corpo, desde o corpo e do que sentimos, tamén nos pode traer outras miradas, outras formas de pensar o lugar que habitamos. Entonces, como non temos o PowerPoint, vai facer unha maravilla porque vai ter este punto tamén máis performativo para que as propias ponentes teñan que performar tamén a súa presentación. Entonces, vamos, se vos parece, con Sabela Ramos e Marcia Vázquez de Escora Danza, eso, intentamos tamén os tempos, a ver se axustamos e dámoslle. Agora sí, non? Bueno, pois, primeiro de todo, bons días e moitas grazas por este convite, Fran, e a Deputación por confiar realmente nun proxecto que leva moi pouco tempo, Escora. Vamos facer unha pequena introducción moi rápida para que non coñeza Escora realmente. Escora é un proxecto de danza da Deputación da Coruña na Costa da Morte, de danza contemporánea en concreto, que temos o privilexio e a sorte de poder coordinar e comisariar Sabela e Maiseu. E que, por certo, xa lle dixen a Sabela cando me quere interrumpir, se vedes que hai aquí un diálogo, non? O ser dous temos que repartirnos. E un pouco, Escora, como que ten eses valores, non? Tamén desa paisaxe da que estábamos falando, do patrimonio, da lingua, non? E tamén deste xeral comunidade, desta participación. Entón, moi brevemente, dicir que Escora naceu dunha reunión que tivemos a Deputación e Maiseu nese momento, no que eu tiña un proxecto de danza, eu son bailarina, e, bueno, Xavier propuso, bueno, por que non facer un proxecto de danza fora das urbes, non? E das grandes cidades. E nese momento, pois, contactei con Sabela, se fixo toda esta rede que temos agora, que penso que temos un equipo maravilloso. E nese primeiro momento, por agilizar os tempos, foi algo como moi rápido, non? De, bueno, vamos a levar uns espectáculos de danza en rúa, en prazas, vamos a aproveitar esta paisaxe que ten a Costa da Morte, pero realmente sentíamos que non estábamos chegando ao noso territorio como realmente se merecía facelo, nin as comunidades, non? Entón, nos chegábamos dende fora con unha serie de espectáculos, chegamos e nos marchamos, non? Pero cal é a pegada real que deixamos aquí? Entón foi cando nos plantexamos facer o mapeado que a Deputación apoiou dende o primeiro momento, que é simplemente que nós estamos durante un certo tempo nestes concellos, non? Coñecemos o territorio, falamos coas asentes locais, coas asociacións, as colectivas, e por outro lado, pois, as técnicos de cultura, non? E as persoas que están nos concellos nos facilitan este coñecemento do territorio. Podemos coñecer que espazos intervir, como está disposto ese territorio, non? E, bueno, coñecer un pouco máis o que vamos a facer, porque realmente é moi necesario coñecer o territorio antes de propoñer calquera actividade cultural. E, ademais, realmente a danza contemporánea na Costa da Morte era unha falla que había, entón, bueno, poder coñecer o que realmente precisa o territorio pensamos que é esencial. Creo que tamén é importante dicir que Marcia é de Vigo e eu son de Oleiros. As nosas experiencias previas antes de Escora coa Costa da Morte eran dende un punto de vista do turista, da persoa que lle gusta o sendeirismo, pero nunca de realmente empaparse e coñecer o contexto. Entón, claro, é o que comentaba ela, non? Ese primeiro ano disfrutamos moito do proxecto, pero foi un formato máis ben de festival e sí que nos pedía pois apostar, poñer o foco na xente e quizáis non tanto nas artistas ou tamén, non? Na relación entre a xente e as artistas. Sí, eso é, realmente sí.
A ver, Continúo. Continúas ti ou... Continúo eu. Ben, pois este proceso que nos chamamos de mapeado é como ese momento de empaparnos e sobre todo de entender o que xa acontece e o que non acontece e os porqués, non? Porque nós somos de cidade, por dicilo así, adaptarnos aos tempos e as realidades do rural nos leva un tempo, temos que coñecer, temos que comprender como funciona ali o ecosistema cultural, quen dinamiza, como se organizan os concellos e as administracións locais e como o colectivo e a comunidade normalmente o que nos atopamos na Costa da Morte é que realmente está moi organizado, que tira moitísimo, que dinamiza moitísimo das súas comunidades. Nos normalmente o que propoñemos en cada concello é, por unha banda, facer espectáculos de rúa. Esta parte pode ser tanto de compañías profesionais como, pois, por exemplo, un proceso de creación que se poda desenvolver cunha comunidade de mulleres redeiras en Corme, penso, isto non é algo que pasou, nos encantaría que tivera pasado, pero non pasou así. Quero dicir que sí que poñemos o foco nos espectáculos en rúa, pero que non teñen que ser en sí mesmos de perfil profesional. Por outra banda, está toda esa parte da mediación, de como propoñemos diálogos con esas axentes locais. Por unha banda está o proceso de mapeado que facemos nolas dúas, que nos achegamos simplemente a falar, a coñecer, a pretensiones simplemente eso, empaparnos. Pero por outra banda, sí que está o momento no que comisariamos, convidamos a certas artistas para que pois propoñan algún tipo de actividade en diálogo cunha comunidade. Esta actividade ten un formato absolutamente aberto, no sentido de, pois poñía o exemplo dun proceso de creación, pode ser un obradoiro, pode ser un acompañar a un clube de lectura nunha lectura relacionada coa danza, co corpo, pode ser traballar cunha escola municipal de música nun proceso entre unha bailarina e alumnado da escola municipal de música, non? Como que toda esa parte da mediación sí que é algo que, por unha banda, agardamos, non? Nos temos como moitas ideas ou moitas ganas de facer, pero sí que intentamos respetar un pouco os tempos nese sentido e realmente coñecer o contexto e empaparnos antes de lanzar ningunha proposta e escoller a ningunha artista. Entón, temos por unha banda os espectáculos, por outra banda a parte da mediación, e xa para rematar, que tamén é unha cuestión de mediación, pero a que lle damos moitísimo valor, que son os encontros co público que facemos ali in situ despois dos espectáculos. Por qué? Porque moitas veces estas accións de mediación que facemos as temos que focalizar cun colectivo concreto, por recursos, por espazo, por... Bueno, tamén... porque serían máis efectivas deste xeito, non? Conseguimos reunir unha comunidade. Pero ese momento de atoparnos co público que mistura xente que xa disfrutou da mediación, xente que ven, pois porque lle contaron que había un espectáculo na praza e quere ir a velo. Ou xente que pasaba por ali e que queda. E ese lugar que o primeiro ano sí que dubidamos, é unha conversa co público, como vai a recibir isto público, pero precisamente ese apostar nos regalou un montón de momentos que, vamos, sempre temos un público moi interxeracional e temos a sorte de que as cativas de 5 anos se animan a falar, pero as señoras de 83 tamén. Entón, eso nos parece como un regalo que non nos acontece nunca nos teatros, nos que vimos tamén de traballar moito no contexto do teatro e tal, que nos parece tamén que esa interxeracionalidade está moi presente no noso proxecto, non? Ben, por outra banda, vale, sí, nos apetecía poñervos así como algúns exemplos dos procesos que levamos coas comunidades. Entón, o ano pasado, por exemplo, estivemos traballando en Mazaricos. Alguén aquí é de Mazaricos? Ninguén de Mazaricos? Vale. Bueno, pois con Mazaricos estivemos traballando coa Asociación de Amas de Casa, que tamén agora se chama Asociación O Hórreo, se non me confundo, que é un grupo tamén de mulleres maioritariamente, pero tamén moi interxeracional, que teñen tamén cativada dentro da súa asociación, e un pouco que fixemos despois de coñecelas e de ver que eran moi festeiras e guerrilleiras e que tiñan moitas ganas de facer, foi propoñerlles unha serie de obradoiros. Elas veñen da danza tradicional, dentro da súa asociación
teñen actividades de danza tradicional, de pandeireta, de gaita, etc. E elas querían continuar como con esta cuestión da danza tradicional e nos lles propuxemos facer un obradoiro con dúas persoas, con Estefi Gómez e Iván Villar, que traballan, ademais de nas súas trayectorias individuais, tamén moito da man de Nova Galega de Danza, que, se os coñecedes, son unha compañía que innova moito na relación entre a danza contemporánea e a danza tradicional, e nos parecía que eles dous eran como un bo combo para presentar un proxecto que lles puidera apetecer, enganchar e disfrutar, non? Dentro dese proceso, que foi simplemente, entre 4 e 6 sesións que tiveron presencialmente con elas, finalmente se xerou un pequeno espectáculo que, no día no que abrimos o proxecto en Mazaricos, tamén elas, xa vos digo, dende cativas de 5 anos ata mulleres de 70, tiveron a oportunidade de bailar todas xuntas en comunidade. A verdade foi un momento, moi emocionante para nós, e isto sería como un exemplo dentro de algo que nós como proxecto podemos ofrecer a un territorio de xeito independente. E agora pasamos ao caso de Camelle, que se non coñecedes Camelle, por favor, ide xa a Camelle, é un lugar que nos inspira un montón, que nos abriu as portas dende o primeiro día. Sabedes que esta foi a casa de Man, que é unha, por desgracia tamén a casa de moitísimos naufraxos, polo tanto a veciñanza que ali vive ten unha capacidade de que a xente se sinta benvida, partícipe e convidada que non nos atopamos en ningún outro lugar, entón creo que dende ese lugar, cando chegamos, todo o mundo se ofreceu a colaborar, a abrir os seus proxectos. Entón, así como en Mazaricos entendimos que nós, como ente independente, podíamos ofrecer algo, en Camelle decidimos todo o contrario. Temos que aproveitar e colaborar co que xa existe no territorio. Está, por exemplo, aquí Pablo, que é tamén de Mar de Fábula, que é unha asociación, de... Pablo podería explicar mellor, pero sobre todo de contido medioambiental e de cuidado do territorio. E dentro da asociación, con Pablo a cabeza, tamén teñen un proxecto que se chama Casa no Alto, que é un proxecto de residencias que se fixera o ano anterior, e que nos, en cando nos enteramos de que había un proxecto de residencias ali, dixemos, esta é a nosa oportunidade de apostar por facer unha residencia cun artista de danza aquí en Camelle. Por que digo isto? Porque nós, cando comezamos a pensar no proxecto, en ningún momento pensamos sí, vamos a ter unha residencia, non? Dentro das actividades, senón que foi algo que nos deu absolutamente o contexto e que quixemos aproveitar. Pasando agora en que momento estamos agora mesmo, en 2024 será a terceira edición. Entón estamos agora nese proceso de mapeado, de coñecer o contexto, de coñecer a xente. Estamos no momento de comezar o proceso de reflexión, que para nós é algo como moi importante, complexo, gratificante. Sí, como un pouco dentro deses retos que comezabas falando, non? Que ese proceso de reflexión forme parte, non, do proceso de producción, no sentido de permitirse tamén o espazo para reflexionar sobre o que un territorio precisa, non? Igual que cando vas crear un espectáculo, pasas por un proceso de investigación, pasas por un proceso de creación para finalmente facer ese espectáculo, non? Poder facelo tamén dende a parte da xestión realmente valoramos como algo moi importante e realmente moi realista co territorio, non? E esta capacidade do brainstorming e de ter este debate continuo de por que isto sí, por que isto non. Que pasa? Estos tempos tamén se hibridan con moitos outros tempos, porque os tempos das administracións son uns, os tempos das asociacións locais son outros, que teñen as súas asambleas e que teñen os seus encontros moi definidos tamén. Por outro lado, os tempos das artistas na nosa inestabilidade xeral, non? E a logística en sí. Entón, isto sí que creemos que unha parte que nos complica de vez en cando esta xestión, pero da que tamén aprendemos moito e da que aprendemos tamén a adaptarnos a estes tempos do rural, non? Que é como, pausa e ao final... Sí. E por outro lado tamén o que estamos percibindo moito é como unha distancia perceptiva, non? No sentido de cando falamos coa xente que está no Concello hai unha percepción sobre o espazo e sobre as comunidades que despois cando falamos coas asentes locais é bastante diferente, non?
Entón, nós estamos sempre como nun punto intermedio de como entender ese territorio que se entende de dúas maneiras moi diferentes, non? E nos vimos de fora. A maiores de que hai territorios justamente como Mazaricos, por exemplo, que están super espallados entre sí, que teñen unha poboación bastante envellecida, entón, como responder a esas necesidades de territorio, non? Ou que falábamos fora, non? De que dentro dun mesmo concello pode haber rivalidades entre distintos lugares, e como atendes ti a todo iso chegando de repente, non? Nunha semana de evento, 2 semanas. Entón, este é un pouco os nosos esforzos, intentar aunar esta parte de percepción do concello, percepción da cidadanía, rivalidades territoriais, espallamento, non? Diferentes xeracións que realmente vemos envellecemento e tamén familias, pero de repente hai como que non atopamos a xente da nosa xeración, por exemplo, cando estamos ali, é bastante entre os 20 e os 35, 40 hai como unha falla de persoas. Entón, isto tamén é algo que estamos percibindo. E despois tamén o que nos está dando un pouco de respeto este tema da expectativa, non? Ti vas, falas con comunidades e presentas un proxecto, te din por que queres falar comigo se... Eu non fago danza. Claro. E non será esa expectativa porque no sentido de non podemos responder ás necesidades de todos os grupos e comunidades locais que están no territorio, e algo que a nós nos custa moito tamén asumir, penso, non? Entón, bueno, sempre intentamos ir como, mira, nós vimos aquí, vimos a coñecervos, o que podamos responder, respondemos, pero, bueno, os recursos e as capacidades son as que son, non? E simplemente, creo que un dos maiores retos tamén é pensar na danza contemporánea no rural. É algo que claro, nos chegamos e hai como unha desconfianza en parte porque hai un descoñecemento, é unha práctica artística un pouco allea, non? Aos territorios. E realmente tamén queremos pensar que a danza é un dereito, non? Igual que a cultura é un dereito, a danza é un dereito que penso que compartimos dende que nacemos e dende que... E do que se nos priva moitísimo, por desgracia e por tristeza. Hai como moi pouco hábito, non? Aínda de apostar por esta disciplina, cando ao final esta disciplina está presente en tantos momentos das nosas vidas, porque a danza significa celebración, porque a danza a temos nas foliadas, nas discotecas, a temos nas verbenas, a temos en todos lados, non? Quero dicir, un momento de celebración casi sin danza é un momento extraño de celebración. Entón, a nós, que evidentemente nos apaixona a danza, que estamos moi comprometidas con isto, sempre nos sorprende o medo, ás veces, non queremos dicir palabras negativas neste momento porque entendemos que non debemos de alimentar tampouco ese discurso, non? Que o discurso que queremos alimentar é todo o contrario. A potencia da danza, que agora mesmo é casi unha disciplina, na danza como palabra moi amplia, moi mainstream, o sea, con toda a cuestión do TikTok, das novas xeracións, quero dicir, aí tamén hai como unha oportunidade para nós e para moita outra xente para atender a esta disciplina, e nos propoñía Fran tamén como unha pregunta, non? En relación un pouco si consideramos que unha acción artística pode abrir novas preguntas sobre as maneiras de pensar o territorio que habitamos, non? Pola nosa banda, sí, evidentemente. A danza, como todas as disciplinas, teñen este poder, esta capacidade. Creo que o noso proxecto vai diso, non? Quero dicir, creo que o coidado, os tempos que temos para cos territorios, o xeito de achegarnos, sempre dende unha naturalidade, dende unha honestidade, porque tamén porque entendemos que ás veces dis danza e a xente non se sitúa, non? E sí que o noso desexo é que a xente comprenda que a danza non é únicamente o que vemos ou o concepto que temos de enriba dun escenario, sino que a danza desborda todo iso que todas bailamos en diferentes contextos da nosa vida. A maiores, as artistas de danza, non sei se traballades moito ou non con danza, pero é en particular un colectivo que creo que durante tanto tempo se nos leva falando desta idea de que a xente vai menos a danza, bueno, que non queremos perpetuar esta idea, pero bueno, que se nos di isto, e entón creo que en particular as artistas de danza traballan moitísimo co contexto, cos colectivos locais, teñen
miles de formatos de mediacións diferentes, de plans de accións para traballar con comunidades, e creo que ese é un valor enorme, non? O sea, quero decir, todas as artistas de danzas pensan nun espectáculo e pensan tamén na súa mediación, en como se van a chegar ao contexto, en de que xeito poden facer que a xente se sinta chamada pola proposta. E creo que isto pasa máis que noutras disciplinas, non? Entón, traballar dende ese lugar, dende ese diálogo co territorio, sen dúbida fai que se nos propoña ou se nos dé unha oportunidade para mirar o noso territorio, para habitar o noso territorio dende outro lugar. E pola nosa banda isto é todo. Gracias. Sí, ¿no? Muy justas, muy bien. Sí? Pois ya o tempo de todo. Aí, eu creo que temos aí unha cuestión de distancia. Moitas veces falamos, me parece, da relación, non? E, por exemplo, eu traballo nun proxecto tamén participativo co Parque do Pasatempo e é como nos relacionamos con ese elemento patrimonial. E eu creo que tamén nos pasa algo como nos relacionamos tamén con o noso propio corpo. E entón estamos xerando unha distancia co propio corpo que entón o que provoca é, claro, que nos resulte molesto a propia danza ou digamos, as artes vivas por esa falta de relación co corpo, que parece que o corpo solo é como, creo eu, como o sea, algo que debe ser medicalizado, ¿no? Constantemente, ¿no? E entón, de alguma maneira, se fóramos capaces de incorporalo, pues seguramente a percepción tamén da vida sería de outra maneira, pero aí da necesidade da danza de que este presente noutros tantos lugares ou a propia arte en sí, ¿no? A potencia que ten. Entón, neste sentido, tamén vamos ahora, continuamos con María Bella, que tamén trae un traballo de situar a arte tamén nestos propios territorios. A vez pedimos perdón e que seades tamén benévolos con nós porque había unhas presentacións que estaban preciosas pero estropeouse o proxector, entón, claro, tamén as propias ponentes e relatoras lles implica repensar o que iban contar, que iban ter un apoio visual estupendo, entón, bueno, que tamén se seades benévolas con nós. María Bella estivo traballando en un tempo en Intermedia. Intermedia é un espacio referencial que hai en Madrid, tamén de mediación, e foi seguramente dos primeiros centros que traballou con esta idea de mediación coas comunidades. Logo, posteriormente, estivo facendo tamén un doutoramento na Golmis e agora reside actualmente en Corcubión, así que tamén estamos moi agradecidos que viñera para aquí, porque así pode activar procesos aquí, así que entre eles, estivo traballando con a Gran Burla Negra, xa nos conta, e logo ven agora tamén de gañar unha convocatoria coa Fundación Daniela Caraso de Compoñer Saberes, que é unha fundación moi prestixiosa e que creo que tamén lle vai a dar para activar moitos procesos que xa facendo, pero seguramente, facelos un pouco máis sostibles e máis maduros aí pola zona da Costa da Morte, que xa vedes que o peta a Costa da Morte. Ai, perdón, que non, claro, non apretei o botón. Moitísimas grazas á Deputación por construir o marco para unhas jornadas tan necesarias como estas, a Fran por ter pensado en mí, convidarme a estar pasando este día con todas vos. Encántame ademais que a Costa da Morte este tamén representada nunha mesa. E nada, efectivamente a miña presentación ten dúas partes. A segunda está basada totalmente en imaxes. O que pasa é que é moi importante o das imaxes porque, digamos, como que a lóxica era falarvos de unhas estéticas, unhas formas e unhas linguaxes que se construen e que se conforman a partir do traballo coas comunidades. Entón, esa parte para mí é fundamental, non sei como solucionar porque non hai proxector, pero tampouco me parece que non mostrarlas dea moito sentido a que vou decir previamente. Entón, non sei se desde esta inteligencia colectiva que seguro que temos aquí na sala, non sei, eu teño a presentación neste ordenador e creo que ese ordenador pois tamén debe terla. Entón, cando chegue o momento, pois non sei se veremos de xirar os computers ou ver un pouco como nos apañamos, a ver. Así que, pois, sin máis, a miña intención é un pouco como, como situar tamén desde onde traballo para non caer aquí como unha especie de ovni e logo
despois de situar eso e de situar tamén por que traballo desde as colectividades e as comunidades, quería, pois plantearvos unha viaxe por dous proxectos que na miña biografía están como a dos extremos, digamos, de tempadas de traballo. Un que sucede máis polo 2004-2005, que é, digamos, a construcción desta institución intermediae, que é unha institución que se propón desde o seu comezo articularse desde unha idea de construcción colectiva. E logo quería situarme no presente en Costa da Morte con este proxecto que nomeaba tamén Fran, que se chama Terra Creativa e que acontece nun monte en Corcubión. Entón, ben, desde onde falo, pois a miña área específica de traballo é o coñecemento curatorial. E isto do coñecemento curatorial, que ten previamente o de coñecemento, que parece que lle dai aí outra idea, a diferencia do que adoitas entender xeralmente polo comisariado, o que estamos normalmente acostumados, que sería ese ámbito técnico de actuación dirixido especialmente á produción de exposicións, que é o que normalmente entendemos por comisariado, o coñecemento curatorial habería que entendelo desde un punto de partida máis expandido, desde o que se pretende habilitar modos para construir unha teoría e unha praxis de intervención sobre as formas instituídas de facer. Para entender mellor isto, a priori bastante amplo, poñer un par de exemplos de preguntas recurrentes que abordamos cando nos situamos no centro deste ámbito de exploración experimental que caracteriza o coñecemento curatorial, e falo en plural porque non son eu como a única así como tola que estea entendéndose dentro dese coñecemento curatorial, sino que desde un grupo de investigación e de seguro que desde un paraguas maior, moitas de nós poderíamos situarnos aí. Entón, deste tipo de preguntas que nos facemos desde o coñecemento curatorial, pois quería poñervos algunhas como podemos coñecer o que aún non se coñece. Aí sería como un punto de partida desde o que traballamos, ou tomar como punto de partida unha situación de posibilidade aínda inexistente, traballar desde o como si. Este o como si sería como esta cuestión de decir como si isto existiera, e aí hai que proxectarse. Entón, traballar desde eses fundamentos, ou compoñer modos que son sempre xa outros. Entón, bueno, isto que parece paradóxico, digamos, como era un pouco a base desde onde quería eu comentar que nos movemos neste ámbito do coñecemento curatorial. Ben, outra cousa que quería anotar, porque me parece fundamental, xa sexa nas curadurías, desde o coñecemento curatorial ou curadurías máis tradicionais, hai un corte de referencia ao que estamos atendendo todo o rato, que é o organizativo. E isto, ese cadra máis quizás palpable que outro que comentei antes, organizativo a mí pareceme moi importante porque significa que continuamente estamos manexando sistemas de organización, sexan sistemas de organización das miradas, dos públicos, dos discursos, dos obxetos, sistemas de mirada institucionais, extrainstitucionais, instituíntes, destituíntes. Estamos sempre distribuindo organización. E isto é unha cousa se cadra moi importante, e que ademais ten a particularidade de poder cambiar moitas cousas, ou non. Ben, onde me sitúo? Pois levo máis de 20 anos situándome, indagando e promovendo formas de facer desde o colectivo e o comunitario. Isto no meu caso particular, o articulo, isto é unha forma propia, un punto de partida meu, desde unha premisa base, un exercicio continuo e continuado de deconstrucción do poder en favor de xeración de espazos nos que celebrar o común, tanto se o lugar de articulación e construcción, de construcción ou de construcción acontece na institución, propoñendo desde ela,
como propoñendo desde o asociacionismo, o cooperativismo e o activismo, ou desde as alianzas e tensións das interrelacións destes lugares. Bien, que traigo aquí para compartir? Pois eu quería mostrarvos unha selección de imaxes, principalmente de 2 proxectos, como vos decía, para compartir, con eles, querría, e a ver se o logro, compartir o pasado desde o que veño e o presente no que me atopo. Un deles levarános ata a construcción colectiva dunha institución pública dedicada á creación contemporánea e situada en Madrid, chamada Intermedia e iniciada como proxecto aí atrás no ano 2004. E outro sitúanos no presente da vila de Corcubión, na Costa da Morte, nun proxecto comunitario de recuperación do territorio articulado entre 2 asociacións e unha cooperativa que conta co apoio, como dixo Fran, da liña da Fundación Nina Caraso, Componer saberes para imaginar futuros sostenibles. Bueno, a priori, poderíamos decir que en termos de construcción colectiva, comunitaria entre estes 2 proxectos, hai unha diferencia sustancial en canto aos puntos de partida desde os que comenzar a traballar desde as comunidades ou colectividades. No primeiro, e que veremos, estaríamos nun contexto a definir máis en termos de barrios e baixo as lóxicas dunha urbe e dentro dunha proposta de acción institucional pública en base a unha infraestructura de natureza cultural. No segundo caso, pasaríamos a estar explorando a comunidade máis en base a unha idea de territorio, de vilas rurais e desde unha ausencia de infraestructuras culturais, como pasa en moitos casos nestes contextos. O resumo moi simplificado sería que nos situamos, que sería como pasar de un construir desde a institución e cun tecido ao redor máis ou menos articulado ou autoorganizado a construir desde o propio tecido máis ou menos articulado tamén e sen institución. Ben, quería tamén chamar a atención neste paseo que agora vamos a ver como facemos. Non quería entrar no detalle das imaxes, pero sí que me gustaría, porque non podo contarvos o que ides ver, o medio ver, pero o paseo sí que fixen unha selección que responde á intención de mostrar, se cadra defender, que cando se poñe no centro a comunidade e a construcción colectiva, según eu defendo desde ese lugar de deconstrucción das posiciones de poder que mencionaba ao comezo, e desde un querer entender a cultura e a arte desde fora do paradigma moderno, baixo que poderíamos resumir sendo moi generalistas con 3 palabras claves, que son a artista, o museo e a obra de arte, pois o que acontece, se fuximos deses canons, son estéticas e formas outras, espazos outros, rituais outros, linguaxes outras. Vale, entón, este paseo, ao que vos tendes que aproximar para facelo, vale, vamos a ver como o poño aquí. Eu me levanto. E creo que vos tendes que aproximarvos un pouco. Os que estades lonxe, se queredes quedarvos aí, porque isto podemos facer unha especie de... No, papá, nos ponemos aí. Sí, mirade, aquí hai cadeiras, valeiras. E ao mellor, Vanessa, ti vas conmigo. Sí, se ve. Bueno, es que se ve, dice. Vale. Vale, aquí en pantalla pequena vamos a percorrer primeiro, non sei se darme. Bueno, aquí estamos en este espazo en Madrid, no 2004, Intermediae. Esta é unha imaxe digamos, da perspectiva desde dentro cara fora.
O espazo de intermediae está situado no antigo matadoiro de... No, non pasa nada. O dis porque estou un pouco como... Sí, porque parece que soy mirabas aí e digo... Eu vos digo, Vaya. Ben, situado no antigo matadoiro de... Era a idea. Solo quería eso, la verdad. Vale, no antigo matadoiro de Madrid, veres aquí, hai unha das imaxes que é o antigo espazo histórico de matadoiro de carne, na imaxe da dereita está, bueno, o espazo como estaría a día de hoxe, non vou comentar nada aí porque non ides ver nada, bueno, eu teño... Podo saltar así, sí. Porque, bueno, trouxen algunhas imaxes do que é o espazo cando funcionaba como matadoiro. Trouxen algunhas das imaxes do que son do espazo tal e como estaba cando nos mudamos para intervenilo. As imaxes que seleccioné aquí de intermedia están moi escollidas en base ás transformacións dos espacios iniciais. Esta institución é unha institución nova, entón tiña o privilexio de poder como plantearse como tiña que definirse ou como pensaba que debía definirse en base a esta idea de construcción colectiva, ou de unha institución que se vai pensar xunto con outras. Entón, bueno, trouxe eso dos espazos, porque me parece que os espazos onde acontecen as cousas son moi importantes. Entón, aquí, como estaba, como se transformou o espazo despois de unha pequena, digamos, como intervención arquitectónica. Son espazos que nunca se pensaron con idea desa de imos ter exposiciones, alonsábanos de esa idea de digamos, de museo, de centro de exposiciones, e tendíamos hacia cara a idea de espacio de producción ou espazo que puderase compartir. Aquí trouxen algunhas imaxes este espacio intramuros, aquí cando estaba funcionando ainda como matadero, e o trouxen porque tamén o que nos plantexamos nese espazo foi transformar ese lugar ou ese corredor en un xardín comunitario, con idea tamén que era unha institución que iba a atender a idea de proceso, e o xardín era o exemplo máis literal case para aprender que son os procesos. Aquí, algunhas imaxes que é complicado de ver porque son moitas, de como, digamos, fomos traballando o espazo para, digamos, convertirlo nun xardín comunitario. Aquí combinei tamén imaxes do que acontece no xardín e como tamén despois de ter un xardín, digamos, como o muro da institución, que é onde está o xardín, sae a rúa, sae aos barrios, sae a plaza, va permeándose o que acontece en ambos lugares. Entón, esa idea de nos imos coñecer o barrio, ou esas comunidades veñen a coñecernos a nós tamén. Entón, bueno, seleccionei unha serie de proxectos justamente que van acontecendo de cara interno e externo nos barrios. Outra das transformaciones dos espazos, aquí como atopamos e logo como foi transformada, e como con esa idea de que queríamos que fora o cuarto de estar da cidade, pois foron moldeándose os espazos en base a tamén os desexos das comunidades. Non tiño pensado falar de ningún proxecto en concreto, sino simplemente, como vos decía antes, entender un pouco como as estéticas, as linguaxes e as formas cambian por completo cando están nas mans das comunidades. Aquí non vou entrar, traía esta imaxe por esta mesa de ping-pong que estaba situada no espazo de acollemento, que foi como un punto de discusión eterno entre os equipos de traballo que facían unha mesa de ping-pong ali. Para nós era como, a mesa de ping-pong era o que a comunidade entendía ou facía creer ou entender que ese lugar era tamén para eles e que non necesariamente aquello era un centro de arte
contemporáneo. Outros, espazos de como fomos traballando, tiñamos unha liña de traballo sobre o xogo, entón como íbamos de algún xeito traballando espazos e creando espazos tamén xunto, neste caso, a mocidade, que era coa que traballábamos esa liña. Nada, o retorno outra vez ao barrio e a volta ao espazo tomado por esas comunidades, esas colectividades que iban construendo institución. Vale. Mas aquí, como tampouco sei o que se ve desde aí lonxe, vou casi a pasar a outro proxecto, a situarme no presente. Vale, entón, vamos a Costa da Morte, a Corcubión. Aquí trouxen, nada, pois digamos, como os logotipos das entidades que están traballando neste proxecto. Está unha asociación medioambiental e cultural, Boca de Sapo, de Corcubión, que conformouse no 2017, outra asociación principalmente cultural do 2010, tamén situada en Corcubión, dedicada á cultura e ao pensamento. E Azul máis Verde, unha cooperativa de recente creación vinculada ao tema dos procesos... non se me escoita encima. Vale, perdón. Vale. Isto... Ben, o eucalipto, que xa falamos dele nas outras mesas, que temos en común moitos dos que estamos aquí. Ben, o proxecto de Terra Creativa en realidad ten varios anos de traballo anterior. O tema do eucalipto, que é un problema para os territorios do país, esta transformación do monte autóctono galego en monocultivo industrial de eucalipto. Nos, desde a Asociación Boca de Sapo, propusimos, levamos unha moción ao pleno no 2018, creo que foi, para que Corcubión se declarara concello libre de eucaliptos. Se aprobou esa moción e o seguinte que fixemos nos foi ponernos a deseucaliptizar un terreno municipal que estaba cheo de eucaliptos, o Monte Cambeiro. Ben, aquí, pues, imaxes de como íbamos convocando para a deseucaliptización do monte, un monte de 2 hectáreas máis ou menos, estos son imaxes un pouco, pois, todo dese proceso de deseucaliptización, con unha imaxe de zona deseucaliptizada por las brigadas deseucaliptizadoras, porque aí tamén colaborábamos co Joan Evans, toda esa rede de brigadas que articularon. Aquí, algunha imaxe de como o monte despois con estudantes vai plantándose para retornar esa idea de monte autóctono, e algunhas das visitas tamén con colexios con idea de facer consciente do problema unha vez deseucaliptizado ese monte. Xornadas... Claro, que pasa? Que ao redor do monte desta concienciación non só é quitar os eucaliptos e levar aos nenos ao monte, senón acontecen toda unha serie de actividades durante os anos ao redor de, por exemplo, roteiros de recoñecemento de plantas silvestres, para entender que podemos atopar no monte que é saudable e ademais nutritivo, ou cuestións ao redor máis de pensamento ao redor da paisaxe, ou mesmo incluso performar nas rúas, e volver a recordar que o que estaba pasando en un monte un poquito máis arriba en todo o territorio galego. Tamén nas aulas, conciencia polo clima,
bueno, todo isto que a rodea, ¿no? Aquí trouxen un proxecto que é o inicio un pouco do que propusimos en Terra Creativa, que é un pouco construir ferramentas para vincularnos ao monte, a ese monte, que neste caso chamase Monte Cambeiro. Neste caso traballábamos, neste caso, en todos os casos, a partir de, durante este ano, traballamos coa, bueno, sinerxia, no? Co cruce dos coñecementos científicos e artísticos. Aquí estaba unha bióloga da asociación e artista DOA, e con elas construímos ou fixemos un herbario de primavera-verán das especies que se poden encontrar no monte, ¿no? Un pouco, non vou entrar en como artellamos ese traballo por non pasarme de tempo, pero bueno, aquí teríades un pouco como quedou ese herbario, que é unha ferramenta que está no colexio, que se distribuye en outros colexios, un pouco na línea do que Xoan tamén viña contando, ¿no? E que en realidad describe o monte Cambeiro de Corcubión, pero podería servir para un montón de montes do territorio galego. Aquí, bueno, vos trouxen un pouco para saber o que estamos a facer desde Terra Creativa, que xa o temos iniciado. Trouxen esta imaxe porque me parece moi importante. O sea, este monte, o Monte Cambeiro, é un monte moi especial para a vila de Corcubión. É un monte que está moi preto ao casco histórico, que está por aquí. É un monte desde o que se ve o mar, que é outra das características propias do territorio de alí. É un monte que está na memoria colectiva da vila. É un monte que foi canteira, é un monte ao que a miña xeración, no? Xente da miña xeración foi a xogar, foi a ligar, foi a un montón, o sea, ademais o monte ao lado está o que sería o monte San Andrés, que é o monte, digamos, a orixe de Corcubión, a orixe medieval está aí. Con isto quero decir que un monte que facer ese traballo de recuperar o vínculo entre monte e ciudadanía a nivel non só de uso productivo do monte, senón a nivel cultural, pois é un espazo que se presta moitísimo, no? Entón, bueno, a pregunta de Terra Creativa vai por, eu sinalaba aquí, que fago eu, que fas ti no monte que permite aos demais retornar a él. Esa é un pouco a misiva do proxecto. Nos consideramos que este monte recuperado é un santuario e que o noso deber é, digamos, como facer volver a xente ao monte, crear vínculos co monte, no? O que estamos ahora mesmo é, bueno, o monte divídese en 3 partes, así a nivel topográfico. En a parte baixa estamos a facer un círculo de comunidade, que é un espazo digamos, como de xuntanza, que este círculo, bueno, este círculo é o boceto. Aquí algún dos artistas cos que estamos traballando. Aquí tendes, bueno, pois é un círculo, é unha estructura de madera que o que quere dar é xa a base desa idea de aquí vamos a xuntarnos, desde aquí vamos a pasear polo monte, desde aquí vamos a, bueno, estar volvendo a descubrir ese vínculo que temos co monte. E nada, case vou deixarlo aquí para non elongarme moito. Pois grazas.